cayó. Y disimula. Perfecto, Dimitri, un fuerte aplauso para Dimitri. Es muy crack este rapaz. Vale, entonces, perfecto. Puede pasar outra cousa que se me cae a mí. Estou aquí xogando e de repente, caeuseme a bola. Aí tes que facer un baile e despistar a este maravilloso público. Vale, entón vamos a facer unha proba. Eu estou xogando aquí e caeuseme unha bola, os despistas. Un baile, o que queras. Sí, sigue. Estou flipando.